Contra a Pobreza, Presiona. Este é o lema da Campaña Pobreza Cero, organizada pola Coordinadora de ONG de Desarrollo de España, en representación de 400 ONGD, que trata de implicar a todos os sectores sociais para loitar contra a pobreza, dunha forma urgente, definitiva e eficaz. Entre o 9 e o 17 de outubro, celébrase en toda España a Semana de Movilización contra a Pobreza. Dende o ano 2005, a Sociedade Mundial movilízase durante esta semana para exixir aos líderes políticos o fin da pobreza. Acabar coa mesma é unha decisión política e o cumprimento dos Objetivos de Desenvolvemento do Milenio é o primeiro paso para acadarla. Existen medios suficientes, tecnologías, desenvolvemento e capacidade para cumprirlos. Tan só exixe vontade política por parte dos Estados. A través desta campaña conseguiuse a participación de organizacións e persoas de todo tipo con mesmo fin: presionar e erradicar a pobreza, promover a dignidade humana e a igualdade, alcanzar a paz e a democracia e a sostenibilidade ambiental. Pero aínda non se avanzou. As cifras falan por si soas. En 2012 contabilizáronse entre 55 e 90 millóns de persoas viven en condicións de extrema pobreza. Existe o risco de que para 2015 polo menos 40 millóns de nenos sigan sen escolarizar. A escala mundial, as mulleres gañan un 17% menos que os homens. Dous terzos das persoas co VIH atrápanse en África subsahariana e a maioría son mulleres. 9 millóns de nenos de temprana idade morren por causas prevenibles ou tratables. Cada ano, 536.000 mulleres morren por complicacións do embarazo, o parto ou o puerperio. 99% das mortes ocorren en países en desenvolvemento. 884 millóns de persoas aínda utilizan fontes de auga non melloradas para beber, cociñar, bañarse ou realizar outras tarefas domésticas. A cantidade total de axuda segue estando moi por baixo do 0,7% do ingreso nacional bruto. A prestación media é somente do 0,28%. Só a metade da poboación dos países en desenvolvemento ten acceso a servizos de saneamento básicos. O 70% das persoas pobres do planeta son mulleres. O 10% da poboación mundial goza do 70% das riquezas do planeta. O 75% das persoas pobres son campesiños e campesiñas. Xa transcorreron 12 anos desde que se firmaron os Objetivos do Milenio. A que máis esperamos? Os Objetivos de Desenvolvemento do Milenio aínda son realizables. É hora de tomar as medidas necesarias para cumprilos. É hora de mostrar a vontade política necesaria para conseguilo, pois, de non facelo ou de non cambiar as tendencias actuais, o panorama de 2015 será desolador. A erradicación da pobreza só é posible co apoio e o esforzo de todos e todas. Todos podemos colaborar dando a coñecer a situación, sensibilizando as nosas familias e compañeros e compañeiros, e actuando para que a erradicación da pobreza antes do ano 2015 sexa unha realidade e non só un soño. Todos somos responsables. A pobreza non é un fenómeno natural, é un resultado da acción humana e pode ser superada e erradicada das accións dos seres humanos. Somos a primeira xeración que pode erradicar a pobreza. Contra a pobreza, presiona!